Bueno, vou a representar o primeiro e o segundo texto de Criatura. Na inmensidade dunha chaira devastada, sumida na soidade e na néboa, sobre a majestade dun ceo grisallo e tenebroso, recórdase penoso o esqueleto dun carballo seco. O resón dunha voz lonxana e distante envolve o todo nun profundo misterio. Unha lúgubre noite de novembro, o doutor Frankenstein viu coroados os seus esforzos. Cunha ansiedade case raiana e agonía, axuntou ao seu redor os instrumentos capaces de lle infundir vida ao ser inerte que xacía diante súa. Era xa a 1 da madrugada. A chuvia petaba tristeira contra os cristais e a candea estaba a piques de consumirse cando, ao extintilio da chama medio extinguida, viu abrirse os ollos amarelentos e apagados da criatura. Un lóstrego fuxidío traspasa a chaira toda e tras del escoitase un berro longo e terrible, xurdido tal que dos fundidos mesmos da terra é máis de besta, informe e ignorada que de humano ou animalía coñecida. Ao medrar a luz, medra con ela a figura daquele monstro, feito de anacos doutros, ideado por Mary Shelley, e ao que dotara de vida a soberbia do Dr. Frankenstein. A criatura, tenra e repulsiva a un tempo, tal que a interpretada por Boris Karloff para o cine nos clásicos de James Whale, érguese penosamente do chan, cun corazón ensangrentado, latexando, aínda entre as mans. Adivíñase entre a néboa, sobre a nudez do chan, o corpo sen vida dunha muller, case unha nena. Non debiche rir cando che dixen que te quería, nin terme medo, non había motivo. Eu só anhelaba o teu amor e a túa compaña. Arrinqueiche o corazón por ter algo teu, porque mo negabas. Levaba demasiado tempo agardando por alguén.